A pregunta ven derivada dunhos casos concretos que se plantexan o Grupo da Alternativa Galega de Esquerdas nunha xuntanza con representantes de comunidades de montes veciñais dos concellos de Pedrafita, Navia, Cervantes, Becerrea, e que nos trasladan unha serie de cuestións que, polo que a min me consta, lle trasladaron a vostede nunha xuntanza que se mantivo en Santiago de Compostela. Nestes casos, cando se fala de abrir o Parlamento á cidadanía, sempre creo que é moito máis efectivo que puideran estar aquí os propios afectados para que foran testigos tanto da miña pregunta como das súas respostas, non? Creo que iso facilitaría que se lle desen solucións e contestacións a esta xente. Ben, o que trasladan son cuestións concretas destas comunidades de montes, pero que nos veñen repetindo a maioría delas outras comunidades de montes ao longo do país. Eso se caracteriza por unha falla de comunicación e sintonía xeral entre as comunidades de montes e a Xunta de Galicia e a súa consellería. Falta de comunicación, conflicto moitas veces, e unha falla de sintonía e de sinerxias nas actuacións, non? Moitas cousas que se repiten ao longo do país, eles nos trasladaron, por exemplo, a realización de obras e infraestructuras con fondos europeos, obras e infraestructuras millonarias, cas que as comunidades de montes discrepan sobre a súa utilidade, din que non son útiles, por exemplo, cortalumes cuyo inicio e proxecto foron determinados pola Xunta de Galicia sin ter en conta a opinión das comunidades de montes, e obras e infraestructuras das que constan denuncias por danos ao patrimonio nestes concellos. Sobre todo, constan dúas denuncias a patrimonio no concello de Becerra. Lle constan a este voceiro. Becerra de destrucción das obras financiadas con fondos europeos de mámoas nese concello. Tamén denuncian que as cortas de madeira tamén se fan unilateralmente por parte da Xunta de Galicia, que incluso discrepan cando se declaran determinadas toneladas, eles denuncian que hai máis toneladas cortadas que as declaradas pola propia Xunta de Galicia. Falan dunha falla de vontade de promover os deslindes das comunidades de montes cas propiedades particulares, cando eles promoven o inicio de que se efectúen estes deslindes, a Consellería saca a relucir documentación do ano 55 dos convenios do réxime anterior, documentación do réxime franquista, están paralizados estes deslindes no punto inicial. Unha vez máis tamén hai unha denuncia de contra os saldos que se presentan en algunhas comunidades de montes veciñais. Eu teño aquí un e non sei se este é a documentación que habitualmente se manda ás comunidades de montes, pero hai apuntamentos do ano 98, do 94, do 2004 e apuntamentos cunha información que para non ser insuficiente, e nos creemos que isto é un obstáculo para que as comunidades de montes inicien a nova etapa. Nos apoiaremos despois a iniciativa de que se condonen estas débedas mal xustificadas, antiguas, e que donde as comunidades de montes, sobre todo, vemos naquelas zonas donde hai menos veciños, donde os veciños xa donde hai máis maiores e menos xente moza, teñen menos posibilidades de actuación, menos vitalidade esas zonas. Por lo tanto, aí a Xunta de Galicia, que ten nas comunidades de montes veciñais un potencial enorme, debería de ter outra actitude, non de confrontación. Tamén denuncian algo que eu, isto non sei se pode ser certo ou non, as dificultades para xenerar pastizais dentro das comunidades de montes veciñais en Mancomún. Si é así, parécenos un erro. Sei que hai normativa, sei que hai diversas cuestións que poden afectar, non o sei. Aquí eu non teño ningunha documentación, polo tanto, lle pregunto a vostede, non quero asegurar,
pero que no me parece lógico es que se estén poniendo trabas a realización de pastizais en este contexto, cuando después están haciendo cortalumes, estos son cortalumes naturales, y cuando para actividad de gandeira, pues esto sería una oportunidad de poder tener base territorial para a gandeiría. Ellos din que tienen esos problemas, también denuncian otra cuestión que no tiene que ver con la gestión de los montes vecinales y mancomún, pero que afecta negativamente también que a nova PAC en relación a los pastos arbustivos también. Eso es para mí increíble, cuando deberíamos de estar fomentando este tipo de pastoreo, que se reduzan las posibilidades de telo por la ausencia de subvenciones para pastoreo en pasto arbustivo. Entonces, hay una serie de cuestiones que se vienen repetiendo. Nos creemos que cuando la Xunta de Galicia fala de que hay una porcentaje muy amplia de monte privado en Galicia y que eso es un inconveniente, pues está muy bien, pero claro, cuando hay más de 600.000 hectáreas de montes veciñais que pueden tener fácilmente, que tengan una gestión conjunta de feito, y vemos a política de la Xunta de Galicia con estos montes, pues vemos que no hay voluntad de promover una gestión conjunta, y más bien hay voluntad hasta de boicotear a su actividad. Gustaríame que todas estas cuestiones, como sé que también le fueron trasladadas a ustedes, que yo creo que quedó en dar una respuesta también y de tomar actuaciones, que nos diga si, como yo hacemos la pregunta, si se inició ya alguna medida para avanzar en alguna de estas cuestiones, si considera que o malestar de estas comunidades si le consta o malestar de estas comunidades de montes veciñais, y se considera aceitada a gestión que está haciendo dentro de la Consellería, nomeadamente en la ejecución de las infraestructuras con respecto a los daños no patrimonio arqueológico efectuados. Muchas gracias. Respostará por parte del Gobierno director general de Ordenación y Producción Forestal, Tomás Fernández Couto Juanas, a quien damos a bienvenida y a palabra. Muchas gracias. Bueno, por una banda, hay una referencia efectivamente en su pregunta a una reunión, como moitas das que tenemos, con concretamente representantes de dos montes veciñais, acompañados de un comuneiro de otra comunidade, en la zona de la montaña de Lugo, para una serie de cuestiones, bueno, que estamos a ver, y que como en aquel momento yo dije a que las personas teríamos otra reunión. Son representantes, las puertas de la dirección general están abiertas, y como en muchos otros casos, tivemos esa reunión. Fue hacia mediados, finales del mes de febrero. Bueno, a no mucho tardar, tenemos una reunión para ver los temas que nos han planteado, donde había pues temas de diversa índole, que no sé si es un momento entrar en detalle, que veremos con ellos, pero una serie pues de cuestiones, ¿no?, referentes a algún tema de algún pastizal que planteaban, algún tema de infraestructura, cortas y demás, ¿no? Vamos a ver, hoy o que lle plantexo un poco cale o plantexamento en este tipo de cuestiones, porque de estas reuniones pues estamos tendo continuamente, ¿no? Bueno, por una banda, nos hemos suscrito un número relativamente importante de consorcios y convenios con comunidades veciñais, y en algunos casos con agrupaciones de propietarios. O caso de convenio realmente es una medida muy potente de subvención. O convenio realmente es una medida por lo que a Xunta de Galicia y una comunidad veciñal acordan una línea de gestión de monte. A administración adianta o 100% de todos los custos necesarios. Una pequeña parte de esos adiantos a comunidades, sin tener que hacer ningún ingreso económico, va devolviendo a las arcas públicas a través de los distintos aproveitamientos, con un porcentaje que es realmente pequeño. De manera que esas deudas que son, pues como otro tipo de subvenciones, donde una parte con fondos públicos, otra parte o propio beneficiario se aporta, en este caso, administración, fai toda gestión, aporta todas las inversiones
eso se vai liberando, e moitos montes, que neste momento ten unha riqueza importante, masas arboradas, foron masas creadas desta maneira, que de onde un primeiro momento que hai aproveitamento xa teñen ingresos líquidos e que progresivamente se van liberando. A Lei de Montes incluso establece que dá facilidades para que as comunidades se fagan cargo desos montes, porque o fin do convenio capitalizar o monte e que a comunidade teña recursos para facerse cargo da súa xestión. Establece facilidades para, digamos, esos saldos, incluso hacer plans especiales de que no tempo e dunha forma posible e cómoda as comunidades se podan facer cargo, de maneira que facilidades todas. No caso dos consorcios, o consorcio é unha figura diferente. O caso do consorcio é un contrato de xestión no que a madeira é da administración pública e o que hai, digamos, é unha participación nos aproveitamentos que se lle dá a propiedade. En este caso dos consorcios sí que sistemáticamente está vendo unha condonación moi importante de débeda. Por que? Porque sempre que se ha solicitado por unha comunidade, sempre unha transformación dun consorcio en convenio se ha feito sin que tuviera que pagar por esa madeira que se pasaba a propiedade da comunidade. Esa sí que é unha importantísima e millonaria condonación que a Administración Pública ha feito sistemáticamente a favor das comunidades veciñais deste país. No caso do consorcio, aquí hai unhas solicitudes que se están a tramitar como outras, pero, insisto, xa non é solo a condonación, sino esa transformación de consorcio e convenio, que, insisto, é un tema do que nunca se fala, pero que sistemáticamente se ha feito, e que a condonación, que entregar o valor da madeira que era da administración á comunidade. De maneira que hasta os consorcios que naceron nun momento en o que, digamos, a producción de madeira era estratégica para o país, neste momento é un tema de primeira magnitud e importancia económica, non hai esa necesidade estratégica dunha materia prima que, senón, non hai posibilidad de ponerla a disposición de los circuitos comerciais, e se transforman sistemáticamente nesta potente liña no fondo de subvención que é o convenio. Por outra banda, hai unha cuestión sobre inversións que veremos con eles, xa lles adiantei naquel momento que veríamos con eles, e veremos a situación desas débedas. Evidentemente, el plantexar que hai unha débeda, sí, pero mire, usted se vai facer cargo de un monte con centos de miles de euros, a veces millóns de euros en madeira, que é propiedade da comunidade. Con isto que pusimos foi ponerla en funcionamiento, vamos a ver as débedas, pero digamos, a condonación desas débedas pois é algo que é máis que discutible desa parte dos adiantos que o 100% fixo a administración. No caso das cortas non son unha cuestión de cortas unilaterais. No caso dun consorcio, a administración fai as cortas de unha madeira de propiedade da comunidade autónoma e lle dá a súa participación á comunidade propietaria dos terrenos, que insisto que cando se solicita se transforma sistemáticamente e se han transformado todos os anos anteriores en convenios sin ningún cargo, de maneira que non é certo que non hai condonaciones ni que hai, e en absoluto hai ningún tipo de abuso da administración sobre as comunidades veciñais que reciben, como evidente, pois ese monte capitalizado e con as existencias en produtos da súa propiedade. No caso de cortas, pois se realizan con criterios técnicos por parte dos distritos, hai unha evaluación da cantidad de madeira, hai unhas subastas públicas pola Lei de Contratos do Estado, e, bueno, as discrepancias as veremos, pero, bueno, evidentemente non deixan de ser unhas evaluaciones técnicas sistemáticas que se fan todos os días en aproveitamentos ao longo de montes de toda Galicia. Por outra banda, dende o punto de vista dos deslindes, bueno, os deslindes neste momento a normativa establece que, ao contrario do que había anteriormente, non hai xa unha obliga da administración de deslindar os montes veciñais. As razóns? Pois as razóns son varias, pero unha que non é, digamos, de desbotar, é a realidade de que moitos montes que se deslindaron non mudou a situación de conflicto despois do deslinde. É a situación despois dun esforzo tremendo de costo, de tempo de personal funcionario e de un longo proceso administrativo, a situación
prácticamente na xeralidade dos delinquentes feitos mantivo a situación de polémica, de maneira que neste momento a normativa o que plantexa é avinzas, acordos entre montes veciñais, que é a única forma estable no tempo de chegar a unos, básicamente nestes montes, ademais estamos a falar de zonas de conflicto entre distintos montes veciñais, e, digamos, a experiencia, e de hecho nestos anos están facendo moitas, que estos acordos avizas entre montes veciñais é a única forma de estabilizar e pacificar estos lindes entre montes veciñais. Próximamente saldrá unha línea de axudas, eso sí que se está ponendo en marcha, para precisamente subvencionar deslindes con zonas de montes públicos ou de montes particulares e avinzas entre montes veciñais, que creemos que vai dar, digamos, un pulo moi importante como xa está tendo nos últimos tempos. Vou rematando, por favor. Por outra parte, o tema de pastizais, os pastizais ata agora foi unha línea vende a Dirección Xeral de Producción Agropecuaria que se estuvo a realizar sistemáticamente en montes veciñais, de maneira que hai unha línea de todos estes anos moi importante, moi activa precisamente no entorno da montaña de Lugo de creación de pastizais en montes veciñais. En todo caso, o único que poño sobre a mesa é que un pastizal ou unha actividade gandeira ten que ter os mesmos requisitos que outro tipo de aproveitamento no monte. Ten que partir de dun acordo, dunha cesión dese derecho de uso da comunidade. A única forma que pode haber é outra vez dunha asamblea, dunha certificación del secretario de monte veciñal, donde a comunidade que é a propietaria dos terrenos cede, concretamente e de acordo coa normativa e a lei de aplicación, esos terrenos para aproveitamento gandeiro. A partir de aí non hai ningún tipo de problema. E como lle digo, ha habido unha línea moi importante estes anos de creación de pasteiros en montes veciñais, especificamente na montaña de Lugo.